Por tercer ano consecutivo, Figueirido terá unhas navidades iluminadas, non só con luces e decoración, senón tamén coa ilusión destas datas e de todos nós. Este proxecto comenzou coa proposta dun grupo de veciños que con esforzo, tempo e dedicación conseguiron traer ao noso pobo a ilusión. Tuveron tanto éxito que os animou a seguir traballando arreo para poder ofrecervos unha iluminación digna competidora de Vigo. Esperamos que a iluminación que hoxe encendemos nos recorde a importancia de compartir e disfrutar dos momentos máis sinxelos da vida, disfrutando da familia, dos amigos e, como non, dos veciños. Nos próximos días tamén inauguran o alumbrao os conveciños de Paredes, Cava da Chan e Santa Cristina, co cual estaredes todos convidados a velos. Viva Figueirido, viva a Navidade e viva a ilusión e a alegría de todos nós. Vamos a proceder á inauguración da iluminación do Nadal. Un ano máis estou encantado de estar aquí en Figueirido, dando inicio ao Nadal en Vilaboa, co alumeado, co encendido alumeado que fai a veciñanza aquí en Figueirido, neste entorno do Parque da Casa de Cultura. Un ano máis, como digo, pois iniciamos este bonito Nadal, e quero agradecer a xente, estes veciñas e veciños de Figueirido, que un ano máis pois traballaron arreo para poder iluminar todo este espacio, este parque, este maravilloso árbol que temos aquí detrás, que sin dúbida é un dos máis grandes árboles de Nadal do mundo. Encantado, non, como alcalde de Vilaboa, pois que os barrios un ano máis pois alumén e nos traían un pouquiño máis de luz, de cor e dese espírito de Nadal que tanto nos gusta aquí en Vilaboa.